Coa posta en práctica na explotación gandeira Varela en Castro de Rei, concluiu a xornada Smart Farming Novas Tecnoloxías na produción de leite, organizada polo Proepla do Campus Terra. Aquí o que vamos ver son robots de ordeños, como o que teño a miñas espaldas, de Laval, que é a empresa que colabora con nestas xornadas. Vamos ver un sistema de alimentación nun carro mezclador que ten Intouch, outras empresas colaboradoras, e coa xente de Pioneer estamos vendo con sistemas de control por satélite do crecemento do millo. Innovacións das multinacionais colaboradoras aplicadas ao día a día da produción láctea. Quinta edición dunhas xornadas nas que tamén tivo presenza a nosa provincia. O que se presentou hoxe en día pola parte nosa foi as barras de Universales Mastec, que son unhas barras para botar o purín, tipo inyectores, que valen para calquer tipo de cisterna. Máis de 100 persoas asistiron a unha iniciativa organizada polo Grupo de Investigación, Proxectos e Planificación en colaboración coa Oficina Agraria Comarcal de Lugo. Nós como grupo e a Universidade no seu conxunto, isto é un tema que para nós é necesario, útil, urxente, e evidentemente que estamos satisfeitos de levar a cabo, encima que co éxito que tuveron estas xornadas, porque temos 105 inscritos. E ata Castro de Rei tamén se chegou o deputado de Recursos Sostibles Roberto Fernández de Rico para coñecer as innovacións dun dos sectores fundamentais no sector primario. A actividade leiteira non soamente supón un compromiso no sector primario, senón que afianza que a xente se asente no rural, unha loita continua contra o despoboamento, contra o abandono de terras, en sí un dos principales motores dentro do sector primario da provincia. E respaldar así a colaboración que o Goberno provincial mantén co Campus Terra nos distintos eidos da investigación, en especial do sector leiteiro. É un sector polo que apostamos pola súa innovación a través da unidade de leite que estamos agora mesmo terminando xa de executar ao lado das instalacións da Granxa Galloso de Castro, e queremos ir un paso por diante, en colaboración coa Universidade. Tecnoloxías no sector lácteo que solventan os problemas En aforros de costes, porque hoxe principalmente, porque hoxe un dos problemas que hai é a falta de personal. Entón, tratas un pouco con estes novos medios de mitigar toda esa falta de personal e conseguir un rendimento moito maior nas explotacións. e que sinalan o camiño para as explotacións gandeiras. O ambiente de traballo no traballo vai ser o que máis nos vai favorecer, vamos. As novas tecnoloxías, lógicamente, están aí, hai que aproveitalas. O que vas mellorar é calidade de vida, calidade de produto, neste caso de leite. Innovacións e investigacións para dar un paso máis nun dos sectores máis importantes da nosa provincia.